Na actualidade, a atención pediátrica no Centro de Saúde da Pobra realízase tan só unhas horas á semana, debido á ausencia do pediatra habitual. O servizo está a prestarse de xeito temporal polo pediatra de Boiro, pero a situación cambiará a partir do próximo luns. Acentúase un pouco o problema a partir do día 11, porque este pediatra que ven a sustituir unhas horas vai coller vacacións, entón sí que quedamos sin ningún servicio aquí, co cal as familias con nenos menos de 3 anos se terán que desplazar a Boiro e a Ribeira para ser atendidas e claro, non creemos que non son uns momentos moi adecuados de mobilidade pola situación da COVID. Dende o Concello sinalan que non é un problema novo, senón que se repite de xeito sistemático todos os anos en certas épocas do ano, polo que piden unha solución por parte dos Sergas. Un tema recurrente case todos os anos, por desgracia, porque o servicio de pediatría se volve deficitario en moitísimos concellos de Galicia cando chega pois o período de vacacións, cando se produce unha baixa e é un problema que se repite continuamente. Por lo tanto, un chamamento de novo pois para a Consellería para que tome medidas e que intente solucionar este problema. Na situación na que estamos é máis complicado, non? E a xente pois incluso ten máis medo ter que desplazarse a concellos veciños a ser atendidos, donde tamén están nunha situación COVID complicada. Os desplazamentos non están recomendados e pois se van a ver obrigadas a ter que facelo. A situación será levada ao Parlamento de Galicia. O Grupo Parlamentario Socialista presentou xa varias iniciativas para instar a Xunta a garantir este servizo. Dende o PSOE aludan a que se trata dun problema por desgraza bastante habitual en toda Galicia, debido ás políticas de recortes levadas a cabo pola Xunta nestes últimos anos. Galicia ten, como moitos outros lugares, un problema de pediatría, sí, e a Xunta escúdase nel para decidir que non hai nada que facer. Non é certo. Podía terse resolto dende hai anos coa convocatoria de máis prazas MIR para pediatras, que non se fixo, e que durante os anos de goberno de Rajoy e Feijóo en Galicia non se fixo, incluso reducíronse as plazas de formación. Si formamos menos pediatras, como vamos a ter máis pediatras no futuro? Pero podía resolverse mellorando as condicións laborais. Temos as peores condicións laborais de España. Que pasa cos pediatras que se forman en Galicia? Que aínda sendo poucos, ademais, algúns teñen que marchar de Galicia. Porque a Xunta de Galicia presume de que en Galicia o 12% de prazas de pediatría cúbrense con médicos de familia. Só o 12%. Bueno, só o 12%, pero en Asturias este dato está no 1,5%. En Cantabria está no 2%. En País Vasco no 1%.